O Museo do Gravado de Artes amplía o seu arquivo grazas a dúas doazóns. Trátase de 119 obras doadas polo artista Xosé Luís Beiras Manteiga e 82 do artista panameño Julio Zacrisón. O número de obras que alberga o Museo do Gravado de Artes segue a crecer, desta vez grazas a dúas doazóns. Séguese a camiñar no eido internacional o sumar 82 gravados realizados polo artista panameño Julio Zacrisón. Gravados onde hai litografía, hai auga forte, hai punta seca, e a importancia que ten este tipo de atos de donacións para o Museo do Gravado. Grazas a Beiras Manteiga, porque é a segunda doazón que realiza o museo, unha entrega anterior fixo o ano pasado, en total pois, son máis de 400 pezas, entre dibuixos originais, litografías, serigrafías... E ilustracións realizadas con diferentes técnicas. Zacrisón faleceu o pasado mes de decembro e parte das súas obras estarán agora en Artes. Julio está moi vinculado a Galicia, lamentablemente non conocía el museo, pero sí estaba al tanto de súa existencia desde prácticamente súa fundación e conocía bien los importantes fondos que tiene y lo elegimos por eso, porque tenía el deseo de dejar un corpus más o menos representativo de su obra en tierra gallega por su vinculación familiar. Estaba casado con Marisa Torrente Malvido, hija de Torrente Ballester, y desde el año 61 que se asentó en España, pues venía a Galicia prácticamente todos los años. Entonces... No caso da chega do artista Xosé Luís Beiras Manteiga, está formada por 119 obras e caricaturas. E despois hai unhas litografías que se fixaron expresamente en Francia para unha revista e para un tema que era sobre os exiliados españoles en Francia. E despois hai unha estampa digital e despois o resto de caricaturas son de persoeiros galegos, cataláns, algún francés, pintores, escritores, políticos, músicos. Entre eles pode haber desde Bolaño hasta Alonso Montero. E agarda que non sexa a derradeira doazón que faga. No acto tamén se enxalzou a calidade das obras que albergan o museo, definindo como un dos mellores de mundo, e se fixo e fincapé na importancia das doazóns. Pero, aparte, como artista, creo que é un orgullo que siga mantendo este concepto que ten de arte en artes. E vendo esta obra, estou alucinando. Para min é unha maravilla todo este envoltorio que foi como unha sorpresa, non? Empezou a salir o plástico, o papel, e cando salen estas maravillas, para min é alucinante como artista. Dar as gracias por esta donación. Esta donación para o Ayuntamiento de Ribeira non solamente vai enriquecer este museo, sino vai enriquecer o pueblo de Ribeira, sí? Como tantas obras que hai aquí para esta axuda a enriquecer o pobre de Ribeira, e pouco máis podo añadir. Dar as gracias no nome do alcalde, que nestes momentos non pode estar aquí, quixera estar, pero non está. E nada máis, moitas gracias a todos, sobre todo aos artistas, e sobre todo a ti que fostes o que nos deste esa donación.